Estos señores hai que votálos das institucións como sexa e o máis rápido posible, porque senón están nos levando a situacións a situacións de perda de dereitos, de retroceso nas condicións de vida, pero mesmo a nivel de liberdades públicas e de convivencia que a mín empezan a recordar moito ás épocas do franquismo. Então, eu creo que isto é inadmisible, é absolutamente inadmisible a desfachatez, o elitismo, o clasismo destos impresentables que nos están a gobernar, non? Entón, bueno, nós entendemos, como entendimos sempre, que eh eh as salidas á crise económica non vai vir da man daqueles que a, que a provocaron e que ademais intentan aproveitarse dela para beneficiarse aínda moito máis. Isto só pode vir a través das salidas, a través da mobilización e da contestación social. Entón, nós vamos a promover manifestación nas sete cidades galegas para o día da Zanove de Xullo, isto tiñémolo decidido xa no secretariado confederal que celebramos o martes, prevendo que o Partido Popular ou o señor Rajoy va a anunciar as medidas que anunciou no Parlamento, bueno, pois xa tiñamos previsto facer esta convocatoria do, destas manifestacións do día da Zanove, estábamos agardando a que no día de onta ver si finalmente Rajoy as anunciaba ou non, como as anunciou, pois o día da Zanove vamos a convocar estas manifestacións en todas as cidades. Iremos mirando tamén, según se vayan aprobando nos diferentes consellos de ministros nos meses de xullo e agosto, que outro tipo de movidas convocamos, pero nos entendemos que aquí a, este tipo de, de medidas tan duras contra a clase traballadora teñen que ir acompañadas tamén de respostas duras. Entón, seguimos insistindo de que hai que ir a novas convocatorias de folgas xerais. E nos así llevamos a comunicar ás outras organizacións sindicais para levar adiante unha nova folga xeral no mes de setembro. Que nos entendemos que debía ser a nivel de Estado e pero se a nivel de estado non hai resposta por parte das organizacións sindicais estatais, nós miraremos a posibilidade de lanzala aquí en Galiza e estaremos en contacto tamén as organizacións nacionalistas do País Vasco para ver se ali é posible tamén ponernos de acordo como fixemos noutras ocasións e promovelas tanto en Euskadi como en Galiza pero esperamos, insisto, que dan dado o, o dramático das medidas e da situación a que nos está levando o Partido Popular que sexa posible facer esa convocatoria de folga xeral no mes de setembro pero é máis, eu creo que aquelas organizacións sindicais máis representativas, maioritarias Eh, que temos de alguma maneira a responsabilidade de dar resposta a todo isto, eu creo que debíamos fixar un calendario de movilizacións de carácter general de folgas xerais daqui a final de ano, porque é evidente que estas medidas do Partido Popular eu teño o firme convencemento, espero sinceramente equivocarme, que non van quedar aquí. É dicir, isto é un calexón sin salida, é un camiño sin retorno no sentido de que todas estas políticas de recorte o que van a xenerar é máis recesión, máis caída de consumo, máis desemprego. É dicir, isto non ten saída. Eh, polos propios datos que dá o, o goberno español, eh, é curioso que nin o exército, nin a iglesia, nin, nin tan siquera unhas políticas eh, represivas contra o fraude fiscal eh, foran anunciadas onte. Está anunciado que o exército vai a recibir 27.000 millóns de euros na compra de novos tanques e novos avións. Non sei a quen que teñen pensado declarar a guerra, non sei onde, que van a facer con eles. E a xuda que está calculada que está recibindo a Igrexia son de máis de 10.000 millóns de, de euros. Isto acompanhado dunha boa política de control e de e de persecución do fraude fiscal eh, axudaría muitísimo ou casi eh, levaría que todo este buraco negro de, de diñeiro que se está marchando non se sabe dónde pois axudar un pouco a, a tapalo e desto tampouco se diz absolutamente nada e sempre se apunta ás clases máis desfavorecidas e eh, sobre todo aos traballadores Creo que isto, bueno, tamén é importante reseñalo e decirlo porque é importante saber de que hai diñeiro para outro tipo de, de estamentos do Estado. E, como decía o, o secretario Seral, é increíble de que se teña tan pouca respeto para que a xente que está pasando tan mal.